Bos días a todos, estamos completos. Vale, damos a sesión extraordinaria, o primeiro punto do día, aprobación se procede do Orzamento Xeral para o exercicio 2024. Damos a palabra ao grupo de... perdón, que non vamos a segundo aí. Non. Vemos que non se cumpre a normativa vixente, xa que non se convocou a Comisión Especial de Contas, que é preceptiva. Entonces consideramos que este pleno é irregular. Penso que non, non? Vale. Dame a palabra ao grupo do... Bueno, pues vamos a ver. Independientemente de que é bom alegar, está claro de que ten que pasar por a Comisión de Contas. Por tanto, consideramos que isto é irregular. Se a secretaria terá que manifestarse públicamente e facer un informe de si isto é válido ou non válido este pleno. Logo quero facer unhas notificacións, vou facer varias, pero primeiro vou entrar con un preámbulo que creo que é importante, non? O que eu creo porque pasa no Concello de Viana non ten parangón en ningún outro concello, non? O sea, que aquí a xente vota, cuando son as municipais, hai un número de concelleros determinado, e entonces ese formase un goberno que pode estar en maioría ou en minoría. Eu fai tempo que en Viana actúan os gobernos en minoría como se fora maioría. Isto xa pasaba cando gobernaba o BNG, que nos preparaban os orzamentos, elaboraban os eles se preparaban, o guisaban, e logo presentábanos en fin, en riba da mesa, e nos decían que había que apoiarlos, porque claro, non apoiaron os orzamentos, sí que é certo que non perjudica solamente o partido que goberna, eu creo que perjudica a toda a poboación, porque non solamente cuestión de números un orzamento, eu creo que un orzamento é a mosa a voluntade que ten o equipo de goberno para invertir os cartos nos seus condeciños. Por tanto, que ustedes traigan uns orzamentos nesta data, a finales de xulio, cando se elaboran antes do 31 de decembro do ano que vai entrar, veñen con urxencia, nos lo entregan fai 4 días os orzamentos xa elaborados, por suposto, para que podamos estudialos e facer preguntas. Entendemos que é unha irregularidade, polo menos, democrática e administrativa. Vamos a ver, se ustedes elaboran uns orzamentos, as contas fan a vostedes cos seus números, e necesitan o apoio da oposición, hombre, eu creo que o mínimo sería, con tempo, en forma, xuntarnos, decir cuáles son as prioridades de Viana, cada un ten un punto de vista, ustedes ten un, nos temos outro, e entón podíamos aportarnos ideas para elaborar estes orzamentos. Isto que sería a maneira máis representativa a hora de administrar o diñeiro dos conveciños. Non foi así, ustedes presentan estes orzamentos xa pechados, e dicen, como dicía o BNG no seu día, isto é o que hai, como a lenteja, se las comes bien e se non las dejas. Entonces entendemos que non é unha actuación normal. Isto é o preámbulo. E agora vou entrar en detalles técnicos, non? Eu preocupeime de ler os orzamentos, ainda que nos deron 4 días para facelo. Falei ca secretaria, fixenlle preguntas, porque creo que obriga, para iso nos notaron os veciños, é enterarnos de como se fan as contas e o que non se entende preguntar. A secretaria tratoume de aclarar unhas cousas, outras non foi quen de facelo, por mure de tempo, claro, e que eu fui onte a falar con ela, e que non puden ir a falar antes, se a mí me entregan estos toxos de orzamentos, o mércores pola tarde. Teño o venres para poder vir e o luz, nada máis. Entonces, aproveito o luz, veño a preguntar, e claro, ela dice, bueno, hai uns datos que che podo dar, outros que non teño. Pois claro, estes orzamentos, independentemente de que están elaborados de maneira, non sei, un pouco dictatorial, desde o meu punto de vista, pois falta, adoecen de moita información, e claro, eu pregunto e non me dan. Entonces eu quedo, digo, non sei para que me votaron a xente, porque vengo aquí a facer preguntas para aclararlle a xente conceptos, e non podo aclararllos, porque a min desde o Concello non se me aclaran. Bueno, vou entrar algún punto técnico e algunhas cousas na que non me puderon aclarar cousas. Vamos a ver, os orzamentos supoñen 2.957.611 euros. Gastos. No capítulo 3, gastos financieros, xa sei que son detalles que non son moi importantes, pero eu convén que a xente o sepa. Dan unha partida de 1.600 euros de comisións bancarias. Hombre, eu creo que o Concello de Viana ten tesorería suficiente nos bancos como para non consentir que lle cobren comisións. Eu creo que iso é básico. Cando vostede ten un diñeiro no banco, xa non lle pagarán xuros, pero polo menos que non lle cobren comisións. Cuarto, logo en transferencia de cuentas corrientes hai un capítulo de importe de 59.931. Entonces aí entran as subvenciones a asociacións culturais, 12.550.
pido detalles, non se me dan. Subvenciones deportivas, 22.500. Eu tamén quería saber o detalle, é dicir, quería saber cuánto se pagou en subvencións o ano pasado a asociacións culturais e deportivas e detalle. Creo que iso, como membro da oposición, teré dereito a saberlo. Bueno, folios e mascaradas, 11.000 euros. Tamén quería saber o detalle, como se reparten esos 11.000 euros. No capítulo 6, investimentos reais, que isto é alucinante, nun presupuesto de 2.957.000 atopamos que para inversións reais, para obras, o capítulo contempla 70.000 euros. É dicir, o 2,40% de orzamento de Viana do Bolo. Do flujo de gastos e ingresos, só se dedica un 2,40% a investimentos reais. Claro, vostede dirame, é que logo veñen as subvencións do Estado, da Xunta, da Diputación, por suposto, claro, con eso fanse obras, pero que non, desde a oposición, queremos saber que obras teñen vostedes pensado plantexar para que sean subvencionadas pola Xunta, polo Estado ou pola Diputación, porque nós queríamos participar nesas obras e saber se vostede o fai con criterios racionales ou non, e nos poderíamos aportar. Oiga, eu quero fazer un camiño non sei onde, e a mellor nos podemos decir, pois eu creo que é máis necesario noutro. Podíamos consensuarlo. Cando non se ten maioría, é consensuar. Non estou quitando o poder ao alcalde para decidir, pero antes, previamente, debe ser consensuar. Entón, se non temos 70.000 euros para investimentos reais, o resto vai en capítulos de gastos generales, de mantenimiento dos concellos, en gastos persoal. Para obras, infraestructuras e camiños, para obras, infraestructuras e camiños, que adícanse 15.121 euros. Tampouco sei cuál é o camiño que se vai facer, non creo que con 100.000 euros. Falo de cos fondos propios do Concello, independientemente das subvencións que poda haber. Para a coberta do Fernadal, fan ustedes unha provisión de 14.400. Se pregunto a secretaria e díceme que ustedes pediron unha subvención e que esta é a parte que vai a facer o Concello. Pois eu pregunto, que van a cubrir o parque infantil para que cando chova que non se mollen os nenos? Pois parecenos ben, pero ese é un detalle que nós temos que conocerlos. No centro de desinfección no Matadero hai 20.995, este é a chega que ten que facer o Concello. Supoño que terán unha subvención para cometer esa obra tan importante, e supoño que esta obra será porque lle asixe a administración facela, porque creo que non estaba en condicións o Matadero desde o punto de vista de desinfeccións, limpieza, etc. Logo hai outra partida que tamén me sorprende. Pon, rehabilitación e instalaciones deportivas, 10.000 euros. Pregunto, detalle, dice má secretaria, é que isto é unha partida que nos contemplamos en caso de que se faga o campo de fútbol de herba artificial. Hombre, eu entendo que se se fai o campo de fútbol artificial, está marcado xa as achegas de cada un, a Xunta ten que aportar unha parte, a Diputación outra e o Concello outra. Non creo que sexa a parte que tenga aportado o Concello solamente 10.000 euros. Pero, claro, o que non se pode facer investimentos eu sei o que é un orzamento, é un presupuesto, é algo posible, non é real, pero se se fan xa con unha base técnica e matemática, poden cumprirse. Se non se fan xa con estas aportacións que non chegan para nada, pois é posible cumprirlas. No capítulo de ingreso, no capítulo 1, impostos directos, 1.167.490.000. Para construccións e obras hai unha partida de 10.000 euros. Non sei para que, preguntei, tampouco me dixeron. Capítulo tasas e precios públicos, 301.000 euros. Nos 300.000 euros de tasas comprende 102.000 do copago da axuda fogar. Non hai 1.460.000 que donde o goberno do Concello de Viana do Bolo vai participar nos tributos do Estado, 1.470.000. É dicir, con que se vai financiar. A parte dos impostos que lle cobran aos nosos concellos, vai se financiar que as achegas dos tributos do Estado, transferencia da Xunta, Diputación e axuda ao fogar. Vamos a entrar nun tema moi importante, o capítulo que eu advertín o ano pasado. Nun pleno advertín e dixenlle aquí públicamente. Está aí a hemeroteca, está o vídeo grabado. Dixen, señor alcalde, vaise presentar un problema grave na axuda do fogar. Eu a información con que conto é que se vai a encarecer moitísimo o precio por hora por parte da empresa. Ou ainda que máis a empresa agora está en precario, para que se acabe o concurso. Advertimos. E a Xunta de Galicia, a información que eu tiña naquele momento é que non iba a subir a chega da Xunta. Por tanto, iba a se producir un desfase moi importante que tiña que financiar o Concello. Iso hai que proverlo nestes fondos, nestes alzamentos, e non están previstos. Se é certo que a información que eu teño falase de que pode ser que a empresa cheguen a cobrar 20 euros a hora.
A chega da Xunta de Galicia pode estar entre 12 ou 14. Antes a chega do Concello eran 2 euros por hora, agora pasa a ser 4 ou 6. Si se confirman esos datos, é que todo isto que ustedes presentan desvirtúase por completo, porque temos que facer unha chega importantísima por parte do Concello para poder subvencionar a axuda no fogar. Isto, como non se contempla aquí, volvo a decir, carecen os orzamentos de unha base sólida cando se confeccionan. A información que me deu a secretaria que lle preguntei foi que no ano pasado, no derradeiro ano, o importe total da axuda do fogar sumou as seguintes partidas, que é algo tamén que me sorprende, que quería que me aclararan. Si resulta que a Xunta paga 12, 14 euros por hora e a chega do Concello son 2 ou 4 euros por hora, como é posible que a Xunta, a chega que lle fai ao Concello para pagar a axuda do fogar sean 270.000 euros? E sorprende que o Concello pague 389.000. Se a Xunta nos dá máis diñeiro por hora que paga o Concello, a aportación da Xunta teria que ser maior. Pois o dato que me dan é a Xunta aportou ano pasado, a chega deles, para a axuda ao fogar, 270.000 euros. E o Concello, 389.000. Que me expliquen, se paga máis diñeiro a Xunta por a hora, como pagamos nos máis en total? Son cosas que non entendo. Preguntei a secretaria o remanente a utilizar que se supón para o ano 2024. Claro, é comprensible que de momento ese dato non o temos porque hai que pechar o exercicio. E díxome que o que temos do ano 2023 que se pode utilizar, se depois a lei o permite, está cifrado en 319.000 euros. Eu non sei este ano quanto poderá incrementarse, pero entendo que se os elementos están feitos habrá un beneficio, unha liquidez, onde irá o remanente, que se pode utilizar ou non, pero que se incrementará no remanente. Bueno, podía entrar en máis detalles, vou facelo, a ver se nos aburren. Gastos de personal. O gasto de personal, que é o capítulo máis importante, xunto cos gastos generales de mantenimiento do Concello, é 1.091.405 euros. É dicir, esta partida levase o 36,90% dos orzamentos. O 36,90%. E dice, no próximo orzamento, que isto supón solamente un incremento do 0,01 sobre o gasto, sobre o capítulo de gastos de personal do ano pasado. E por outra parte dicen, pero que este ano hai que contemplar, porque a Lei Xeral de Orzamento do Estado dice que hai que aplicarle unha subida aos funcionarios do 2%. Por iso digo, hombre, preguntei a secretaria que me dixera cuál é o importe ese 2% que hai que incrementar os funcionarios. Quanto supón? Que importe é? 20, 30.000, 40.000, algo? Non me puderon explicar. Pero eu entendo que se hai que facer un 2% de subida aos funcionarios e solamente hai un incremento do 0,01 sobre o que se pagaba ano pasado, non sei, chócame estas contas. Ou é que vai haber menos personal, ou supoño que o gasto de personal se incrementará en máis cuantía, porque só ese 2% xa supón máis dinheiro. Outro, en gastos en bens e servicios, gastos correntes. Por iso decía ele, hai 1.729.000, o 58,50% do orzamento. É dicir, entre gastos de persoal e gastos correntes, onde non se vai invertir nada nos ciudadanos, é para manter o Concello, gastos correntes, entre os dous supón casi un 90% dos orzamentos. O sea, e dicen que este 1.729.000 para gastos correntes reflexa un aumento do 0,06. Non me cuadra tampouco. Porque, se é sobre os anteriores, hombre, os precios neste ano subiron. A inflación media calculada para este ano un 3%. Por tanto, todos os gastos que vamos a ter, os servicios van a estar incrementados en un maior importe. E solamente hai un incremento que dicen que vai ser estes gastos do 0,06. 0,06. Eu non acabo de entenderlo, pero bueno, se son así feitos os orzamentos, será porque vostedes sí o entenden. Hai outras partidas que non é que teñan moita importancia, pero tamén me gustaría conocelas. Aquí pon, por exemplo, psicólogo e asesor jurídico, 60.338 euros. Hombre, sería conveniente que nos aclararan, eu penso que me van a aclarar, cuáles son estas cuantías e como se distribuyen. Axuda no fogar e dependencia básica, 452.000 euros. O sea, é que iso é o que costa ao Concello, máis ou menos. Antes eran 389.000, pero que claro, o ano pasado, cando empezou este ejercicio
novo, esta nova legislatura, xa se fixo unha modificación de 100 e pico mil euros máis. É dicir, que elaboran uns porzamentos para facer uns pagos, e de repente desvíanse non en 20.000 euros, é que se desviaron entre os 100 e pico mil euros, entre o que era a axuda do fogar e gastos para luz, e un desvío de casi 300.000 euros. Hombre, nun orzamento pode haber un desvío de 30-40.000 euros, eu comprendo perfectamente ben, non se vai ser todo un matemático ao milímetro, pero unha diferencia tan grande non acabo de entender. Quería tamén preguntarle gastos, actividades de Antroido, 106.830 euros. Tamén quería conocer ese detalle, porque non é unha cantidad insignificante ni menor. 106.830 euros en gastos, actividades do Antroido. Por suposto que hai que gastar no Antroido que sea necesario, é a nosa festa máis emblemática. Pero, hombre, isto hai que saber qual é o detalle, porque podemos estar de acordo ou non, e entendemos que a mellor non se fai un reparto, non digo xusto, pero sí equilibrado. A parte disto é que a mascarada e premios son 11.000 euros a parte dese importe. Logo hai outra cousa que tampouco entendo. Administración financiera e tributaria. No capítulo este hai gestión do sistema tributario, 65.000 euros, que poñen en concepto premio recaudación, 65.000 euros. Tamén me gustaría saber de que partida é esta. Non hai outra partida, cousa moi importante, que este sí que adoece en estes orzamentos. Pero además isto é flagrante. Vamos a ver. O goberno socialista da Diputación presentou unha moción este ano e pactou co PP que apoiou facer un reparto máis xusto dos fondos da Diputación. Antes facíase de maneira moi aleatoria. O presidente da Diputación, non vou decir que con amiguismo, pero bueno, aquí o Concello é máis afín e tal, reparto como quero. Entón, o PSOE presentou esa moción, aprobouse, e gracias a eso elaborouse o que se chama o Plan Cooperou, que iso asigna de unha maneira clara e con criterios evaluables uns investimentos fijos en cada concello. Antes, cada concello non sabía o que iban a dar a Xunta, dependía da boa vontade. Agora xa está cifrado. Hai unhas cantidades cifradas e, por tanto, o Concello de Viana, como cualquier outro concello, sabe desde o principio do ejercicio o que vai a recibir da Xunta de Galicia por ese concepto. Iso tiña que recoller os orzamentos, eu non lo vexo en ningún sitio. Hai que recoller que a Xunta de Galicia, este ano que estamos, a Diputación Provincial de Ourense, neste ano en que estamos, o Plan Cooperou supuxo ao Concello de Viana 348.687 euros. Pasmámonos, e que antes o Concello de Viana recibía sobre 40 ou 50.000 euros, que era o plan que facía de investimentos. Ora ten 348.000 euros, que eu alegrome moitísimo, pero, hombre, para que incorporarnos en todas estas partidas, porque entonces vostedes chegan e dicen, no, en investimentos reais 70.000 euros. E todo este dinero recibe o Concello e fai uso que quere con ele. Pero nos queremos saber se iso hai, porque o 40% xa utilizaron. Ustedes para contratar persoal fixeron unha modificación a este plan Cooper que contempla que un 40% podese dedicar a iso e dedicaron a contratar personal. Pareceme perfecto. Se o Concello de Viana necesita persoal, pareceme perfecto. Pero que quedan outras partidas moi importantes, hai quico de dinheiro que se ingresan. Por tanto, creo que debían falar con nós e decir, hombre, se a Diputación nos dá 348.000 euros, vamos a pactar con vostedes. Ustedes que ahora queren facer? E nos falaríamos cos povos e diríamos tú que... E ustedes terían outras obras, o BNG tería outras, entre os tres podíamos decir, vamos a repartir isto. Por suposto que a alcaldía ten capacidade para facelo e pode levar os méritos que queira, pero nós, como oposición, entendemos que este apartado tan importante da Xunta da Diputación de Ourense supón un incremento importante nos ingresos do Concello. Entón, gustaríanos participar neles, máis que non é para controlarlos, pero que a nosa xente que nos dice dos pueblos, a ver se le podedes facer isto, a ver se decinden no Concello. Pero claro, se non nos dan oportunidade, non lle podemos decir a xente que nos se dirige a nós, vamos a intentar que o Concello che faga aquilo, porque a mellor vostedes consideran que non debe facer, pero podemos negociarlo. Vostedes, volvo a repetir, actúan como se teiro era maioría absoluta, e eu entendo que iso non é un ejercicio democrático. Debían falar con nós, debían sentarse con nós, porque eu desde o principio, o Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista, públicamente, no pleno de constitución desta corporación, dixo ben claro, vamos a ser unha oposición exixente e vigilante, pero naqueles puntos, en aqueles capítulos que sean vos, o povo de Viana, vostede, como alcalde, pode contar con o noso apoio. E queremos darle, pero usted néganos, porque como eu quero votar a favor dos orzamentos. Claro que quero, porque sei que é importante por veciños de Viana, pero non podo, porque desconozco cuáles son.
E a mí nadie me pode decir que vote cos ollos cegados, porque podo cometer unha irregularidade. Entón, eu quero saber eso. Ustedes non nos brindan esa oportunidade, entón nós non podemos votar. Vou decir a última reflexión, porque xa sei que me estou extendendo. Líbrense vostedes de cualquier tentación que poidan ter de utilizar os funcionarios como revés para coaccionar o Grupo Municipal Socialista. Para nós, o primeiro e primordial son os funcionarios e os empleados do Concello de Viana. Teñen dereito a cobrar o que lle corresponde. Por tanto, se ustedes aducen que si se vota en contra destes orzamentos perjudicamos aos funcionarios, eu teño que decir que iso non é certo. É falso de toda falsedade, porque nos brindamos a seguinte opción. Se vostede non se chegan a aprobar estes orzamentos, ten unha solución moi fácil, que é facer unha modificación presupuestaria dos orzamentos do ano pasado, e conta xa coa aprobación do Partido Socialista, donde se contemple que pasan de un capítulo a outro para poderlle dar aos funcionarios a suba que lle corresponde. Repito públicamente, conta desde este momento que a nosa aprobación, si fai unha modificación orzamentaria que contemple o importe que hai que dar aos funcionarios na subida. Por tanto, non se escuden en que se non votamos a favor estamos en contra dos funcionarios. Ao contrario, son o primordial, e temos esta opción para facelo. Outra opción que lle dou, usted ten capacidade o grupo para facer o que queira. Se usted considera que todas estas alegacións miñas poden supor algo racional e consideran que os orzamentos se poden contemplar con un apoio mayoritario, eu ofrézole a seguinte posibilidade: retire a presentación dos orzamentos, volvamos a elaborarlos todos xuntos, votémoslo e sacamos unhos orzamentos que sean racionales, bons e positivos para o povo de Viana. Senón, nós non podemos votar a favor de unhos orzamentos que desconocemos capítulos que non son capaces de explicárnoslos e entendemos que son feitos de maneira irracional, porque a mitad das partidas que eu dixen antes como uns gastos non se contemplan aquí. Bueno, pois nada máis. Vale. Vamos a ver, sobre o último que dixo, naide nin se nos atreverá nada, nin que nos non. Sobre a última cousa que dixo dos funcionarios é que non se nos vai a correr. Deixen falar a mí. Perfecto. É que eso, por favor. Perfecto. Nos non nombramos nada, diramos de persona. Non, pero digo simplemente que por si acaso teñen esa tentación, non dixe que o fueran a facer. Dixe que se tiñen esa tentación, que sepan que non estamos... Eu vejo que estuve clariño, entendino, e vou a intentar contestarlle todo o que poida, vale? Vale. É verdade que tiñan que ser ao mellor convocados, teñamos que lle pedir. Nese caso, sí lle pido as miñas disculpas, porque tampouco non tuvemos moito tempo, foron así elaborados, facían falta ser elaborados. Hai xente, por exemplo, ou asociacións, ou cousas que teñen que cobrar un diñeiro para poder pagar, entón, por eso foi. Mais que nada, ese o tema. Empezo, por exemplo, por as subvencións. As subvencións, pois, máis ou menos, son como as do ano pasado. É dicir, tenas aquí, dice que non as viu, tenas todas aquí. Os importes viu nos ten aquí, a Asociación Mulleres Rurais, a Asociación Candea, Coral Polifónica, a Asociación Vianés, a Asociación San Adrián, a Asociación de Veciños de Cabo da Vila, a Asociación Habanea. Claro. Os ten aquí todo, ten aquí todo marcado, que lle vai a dar cada uno. Pero os presupostos... Pero vai nos presupostos. Pero eu pregunto nos presupostos deste ano. Vamos a ver, é que isto é un para este ano, esta é a distribución deste ano. A que vai fazer a distribución deste ano? Vamos a ver, este presupuesto están se facendo para este ano. Para este ano, o que queda de ano. Porque, por exemplo, que se pagou da axuda no fogar, despois xa entrarei neso, iso xa foi, iso está pagado. O que pase agora en subvencións, por exemplo, temos o equipo de Vianariño, pois, oye, porque ten solo de viaxes, se subiu ascendeu, pois terá que o mellor pagar os viaxes. Pois teremos que pagarlo. Isto é para pagarlo agora, porque ainda non se pagou neste ano. Vale, despois o outro é dos foliós. Dos foliós, e despois hai unha asociación que leva mascarada, a Robreza. Eso está, isto que se lle vai a pagar. Neste caso, xa se pagou, se está pagado, pois será, se o pagan o que ven. Imagínense vostede, que levemos no mes de marzo, pois pagarase no mes de marzo, xa queda, se nos pagan antes os presupostos. Temos a partida aberta, todas abertas. Vale, os investimentos reais. Os investimentos reais, claro, usted veía aí ben que sí que son 70.000 euros, claro, pero voulle dicir unha cifra, o mellor, por exemplo, para darlle por o que usted me pedía, non? Por exemplo, na coberta do Parque de Ferradal son 48.000 euros, vale? Que subvención xa concedida, temos que aportarnos os 14.000 euros. Temos a habitación de instalacións deportivas, pois aí metemos o fútbol, no fútbol nos ahora mismo non nos cobran nada, non nos van a cobrar nada, temos a partida aberta porque temos remanentes, temos que nos ten que vir do Estado sobre 100.000 ou 100 e pico mil euros,
Entón, e despois, bueno, temos tamén de outra, da axuda no fogar, que xa que falarei despois. Entón, aí, esa partida queda aberta, por se acaso, non só temos negociado que nos vai a ser a coste cero. Non Coste cero o que, perdón? O campo de fútbol. O campo de fútbol. Claro, nos abrimos a partida porque temos que ter a partida aberta porque se maña cambia. Se maña nos dicen, ten que vostedes pagar o 20%, pues temos aberta, con interesar aí a cantidad que nos pidan, temos todo solucionado. Pero pois ustedes xa saben agora mismo que o compromiso é de que o Concello de Viana, si o campo de fútbol, si se fai que non ten que aportar Non é que se fai. Sí, pero non ten que aportar ningún dinheiro. Ahora mismo, como está o tema, sí, nas negociacións que estamos falando, ahora mismo non aportamos nada. Eso non é o que había hasta ahora, por eso o Claro, pregunto. no, era 40-40-20. Como? 40-40-20, 40%, 40%, 20. Eso. Vale, pues bueno, pero estou explicando para que usted... Vale. Aí temos tamén, aí vai para o pabellón, temos aí tamén 51.600 euros, outra subvención, que é para eficacia energética, por calor, por os termos tan fatales, bueno, todo eso, luz, luminaria, todo eso, en parte gastan moito. Temos por o centro de desinfección, donde nos pomos 20.995, temos 40.000 euros. Estou dicindo un número redondo, mas sempre a veces lle podo explicar o que me decía. Vale, temos despois a rehabilitación de edificios municipais. Isto, temos unha subvención pedida ao Estado de 140.000. Vai en bon camiño. Só lo pomos nós, temos que deixar aberta, porque despois... Xa, pero pregunto, para que se vai a invertir neso? Vamos a ver, eso vais a invertir, esos nós temos aberta, pomos 1.000 euros, e eu que aporto ao Concello. Sí, pero señor alcalde, eu que lhe pregunto é, se usted vai a recibir 100 pico mil euros de subvención para reformas... Non, está pedida. Estas outras están concedidas. Para reformas, perdón, pero para reformas de edificios, o seu pregunto. Que edificios necesitan reformas? Onde se van a facer? E que son os detalles máis importantes. Vale, pues estou yo dicindo, isto é no Concello Vello. Concello Vello, vale. Concello Vello. É que só a mí non me deixou falar. Vale, despois o que me decía de execución e infraestructuras, vías públicas e camiños, son 87.000 euros. Non sei, temos que pagar só o IVA, que son os 15.121 das inversións. É dicir, que con todo isto, as inversións van alá de 300.000 euros. Vale? Entonces, perdón que interrumpa. Si eu que pido eu, mire, cando foron os orzamentos que fui con BNG, pasou o mismo. Nos tuvemos discusións con eles porque non nos facilitaban o listado das inversións que se facían. Entón, agora o que lle pregunto é, vostede ten 300.000 euros para inversión, pois eu que quero saber é o detalle de onde se vai invertir. Estou dando. Claro, pois por iso... Vale, eu xa lle pedín disculpas por o mesmo decirlo antes. Si é que a min damos, se eu vou ao Concello a preguntar, non me dan máis información, chego aquí, entón, teño que decir... Vale, que me deixan falar, despois deixo outra vez falar, hombre, pero tengo que me deixar, porque senón rompemos o pleno. Vale, perdón. Vale, a axuda no fogar. É verdade, na axuda no fogar, nos estamos ahora mismo para facer a licitación, é o que estamos facendo para estes meses. É dicir, nos ahora mismo estamos pondo 404.000 euros, máis menos, máis 48.000 da básica. É dependencia e básica. É o que vai nestes presupostos. Van 404.000 e 48.000 por outro lado. Cuando ano pasado eran 48.000 e 295. Claro, nos temos que licitala. Ojalá que foran 20 euros, pero eu temo que vai a ser máis. Eu penso que sí. Como está a cousa, como nos están dicindo na Xunta, penso que vai a ser máis. E a Xunta da Xunta pode si van a subir? Sí, aí temos, quero explicar tamén outra cousa. Aí, bueno, hai varios alcaldes, de todos os grupos. Entón, aí estánse falando de que igual nos sube 6 euros. Estáse falando, non se sabe a cantidad, pero dícese que o mellor que está, isto ten que retomalo porque os concellos non o poden aguantar, como axuste, porque é unha subida tal, e aparte é unha cousa que é obligatoria, que temos que manterlo, sobre todo por nosos maiores, entón a Xunta está en boa sintonía para subir o que nos dá, 12, 14, non me acordo ahora mismo, o que nos vai a dar o concello, vai a aportar 6 euros máis. Sobre 6 euros máis, perdón, non me colla a palabra de 6 euros. No. Perdón, que me interesa unha pregunta. Pero é que este coste vai ser este ano. Está en precario, non? Vale, pues temos 6 meses. 6 meses, temos 5 meses. Pero o coste real de todo este ano vai ser 20, ou cando é a partir de cando vai ser 20? Non, cando licitemos. Temos que licitar, temos unha empresa que está licitando. Pero, señor alcalde, pero neste momento está en precario, e, por tanto, a empresa pode exigir a vostedes unha subida que pode ser o do IVA, ou do IPC, o que sea. Sí, están 18, unha cousa así. Joder, claro. Vale, por eso está. Vale, pero isto é para... Sí, non hai, estou dicindo porque é así. Claro, estamos que debater por precario. Entón, nos o que sí que temos que axustar para os presupuestos para poder pagar agora. E agora se licitamos, que ao mellor non lle digo que mañana teñamos que cambiar. O mellor hai que por menos ou máis. O sea, menos, o que xa posto xa está.
Pero se ao mellor se nos deran eses 6 euros, pois xa non vamos a... Pero entonces vostedes están dicindo que estos 400 e pico mil euros que están aquí presupuestados nos orzamentos van a cubrir as necesidades de Sí, do que queda de ano, sí. Lo que queda seguro. Penso que sí. Pero que queda de Temos que licitar, ojo. Pero non lle podo dicir cousas... No, xa. A mí se me entende, temos que licitar. E cando antes da licitación van a ver ustedes o que nos mandan a nosa empresa, a empresa que temos, para decirnos como están pagando os outros concellos e se nos van a vir empresas. Porque eu podo licitar por 12 euros, se non me ven ninguna empresa, pois quedámonos co morto. Sí. Entonces tenemos que nos axustar ao que nos digan, o que fan o resto de concellos, de que non, claro, os que teñan feito a mellor é distinto, pero os que tiñamos que renovar as concesións, pois terán que decir, oye, pois isto vai así. Sí, pero usted me está explicando unha cousa que non me entendo. É que se son 400 e pico mil euros, pregunto, é o coste de todo este ano? Sí. É o coste de todo este ano ou é o coste do que queda de ano? Do que queda de ano. E entonces, ¿cuál é o importe que se pagou entonces do que foi xa foi de ano? Pois xa está antes, despois hai que sacarlos, xa foi pagado, pero non é o mismo. Nos ahora, vamos a ver, nos ahora mismo é que temos que licitar, entonces estamos na base deses 20 ou 20 algo para poder facerlle frente á licitación, senón non podemos licitar. Non acabo de entender, é igual, sigo sin entenderlo. Si usted dice que son 404.000 euros porque queda de ano, eu pregunto, sí, máis 48.000. Claro, entonces, ¿cuánto se pagou desde xaneiro agora? Home, agora non teño datos, xa que diréis, que Entonces, como vos saber o que... Como vos saber o que pagamos antes? Eu non o sei de memoria. Xa me pero... Para eso estaría a comisión informativa, para que non podamos estar ahora aquí. Mire, comisións, podemos ter todas as comisións que quixeramos, pero é que o pleno dixo que non había comisións. No, eu creo que para as contas... A de contas, sí. Pero a de contas xa foi. Xa vemos. Pero que isto tiña que pasar por a comisión de contas. Entraría dentro dese capítulo. Isto tiña que pasar por a comisión de contas. Como, perdón? Claro. Perdón? Non sei, creo que esta información toda que estamos dando ahora xa teria que ser previa, e entón agora pues non estaríamos aquí dando paus a mesma malvado. Bueno, pode ser, podíamos haber feito, sí. Bueno, se non fales. O gasto do personal, pois o gasto do personal, Perdón, sí. Tamén me preguntou, o gasto do personal, non sei se era o 2%, non sei quanto A subida que hai que facer o funcionario é un 2%. Claro, aí súbese, súbese o porcento sobre a cantidad, aí súbese máis que nada, claro, a todos, pero aí máis que nada temos que recoller, bueno, o incremento do 0,2 ou do que fora do personal, e logo metemos aí tamén o que é a rede viaria. A rede viaria antes non iba neste capítulo, non iba no capítulo 1. A rede viaria son os de limpieza, que son 3 traballadores. Ya, señor, 20 traballadores, non? Sí. Pero por eso tamén non me cuadra que o incremento só sea 0,01 do ano pasado. Bueno, pues aí está, eu as contas, vale, xa o dixo, pero aí as contas aí están. Eu o que sempre digo é que se está pagando... Pero, señor Carlos, este mismo está dicindo, Claro. hai que incrementar en 2%, hai 3 traballadores máis, que son que costan o millón 90.000 euros ao ano. O que pasa é que andan os 3 sí, traballadores, o que pasa é que o ano pasado, o ano pasado só se colleu en 6 meses. Porque foi cando nos entregaron. Claro. E este ano... Pero eu falo deste ano. Este ano me dice, no capítulo de personal, dice que o incremento vai ser só 0,01. Temos 3 traballadores máis que costan 90.000 euros, máis ou menos. Más un 2% de que suben os funcionarios, non me cuadra. Claro, que vos aquí elaboramos... queda compensado, é dicir, se tú pagas por un lado e non pagas por outro, está totalmente compensado. Non está compensado. Claro, se tú pagabas a Diputación, por exemplo, o que é a red viaria, se pagabas por un lado, pues... Pero non pagamos o mismo que pagas ahora, un coste laboral con seguridade social e con todo. No, bueno, sí, pero o que se paga é máis, igual. Agora parece máis? No, desde que foi o convenio, por iso a Diputación nos quixo. É o que nos pasa con a axuda no fogar. A axuda no fogar antes, que a mí me parecía ridículo, as limpiadoras cobraban moi pouco. Oxe, sin embargo, xa ten que estar no sueldo base. E ten que estar en todo, ten que ter os kilómetros, ten que ter o demais. Entón, por iso digo que vais a incrementar bastante. O que si é normal, o que si sería bo que si do Concello, que cando se incremente ese horario, cando se saque a concurso, a licitación, pues exige que si hai un incremento moi importante, elevase muchísimo o coste da hora, que tamén haya unha repercusión nos traballadores, non só nos gastos. Pero xa está. Bueno, eso. Xa está. Ten que recoller unha licitación. Habrá que decirle unha licitación por como unha das básicas, das normas básicas será. É que cobre no seu día todo eso, pero eso, vamos a ver, a licitación esa, van a saber vostedes. Porque vamos a convocar para que nos expliquen como vai ser. O sea, que eso non van a ter problema. Antes de facela, van a estar vostedes, todos os portavoces. Pois, vamos a ver, despois había por Ontroido para a mascarada.
Nos estamos mirando máis ou menos o que pode ser, e podese mover, puxemos 106 ou 116.000 euros. 106.000 euros. Vale, pues 106. O que o entroido máis mascarado, vai todo xunto, todo o que haxe aí, vai nesa partida. Que se gastan 100, pois sobran os 6, se gastan 80, pois sobra o resto. Pois nos cubrímoslo, despois se non eso, Pero están feitos con a base do ano pasado, pregunto, o ano pasado foi máis ou menos... máis ou menos igual, eu creo. Claro, é que tú tens que mirar o que foi do ano pasado e non pasar. Esa é a exigencia que piden os presupostos. Me parece que nada máis, si, o de Cooperou, me falaba do Cooperou. Sí. Pero si, vamos a ver, non sei se é o 40 ou 60% que hai que para obreiros, pero é que é obligatorio. Non sei se ahora mesmo se é o 40 ou 60. No, perdón, eu creo que é opcional. No, perdone, no. Bueno, Digo que non. Vamos a discutir cosas técnicas. Vale, pero eso non, temos as bases aí, podes ler. Que a mí a información que teño é que non digo que non, que está ben. Ustedes pediron un 40% que permite o convenio para dedicar a contratación de personal. Pero pareceme básico, si se necesitan, por favor. Pero eu que digo que o resto do dinheiro que vai a investimentos, como se recibe unha cantidad tan importante que non se recibía ano pasado, ten que estar reflejado aquí, e por iso eu pregunto, eu o que declamo do Concello que se nos facilite un listado de as obras que quere facer con ese dinheiro que a Xunta non vai dar, perdón, a Diputación. Digo eu. Claro. Digo eu agora mesmo. Pero se non o teño aquí, agora dicen, claro, digo eu, porque vamos a ver, é que o que son, o que é do Cooperou non vai aos presupuestos. Pero usted ten Non ten por qué, se foron aos presupuestos estarían moi inflados. Ten que contemplar. Como que? No decreto que se fan están todos os decretos que fixemos xa. Ten que estar allí, reflejados, porque son ingresos que vai a contar, como tamén conta os tributos do Estado da Xunta, que é con que se vai desenvolver logo vostede, porque vostede dice que con fondos propios o investimento real son 70.000 euros. Logo usted me dice, no, porque hai subvención, claro. Por iso digo que todas esas subvencións tenemos que conocelas para saber onde se invierten. Vale, que nos tenemos que controlar. Pero mire, cando nos pedimos as subvencións, facemos un decreto. Os decretos sabe que os poden ir a mirar cando queiran. Vale, no decreto pon, por exemplo, os dos traballadores que se meteron, pon unha obra en Quintana do Moso de 75.000 euros. Pon unha obra en Humoso de 60.000, dúas obras en Humoso de 60.000. Pon, despois, outra subvención que nos deron que está entre o Camiño da Piteira, que se vai facer, no decreto, vai se facer a Camiño da Piteira, máis na piscina que xa se fixo. Pero, señor alcalde, vostede non me parece triste que me teña que dar esa información ahora que... Pero usted porque non le os recursos. Pero eu non teña decretos. Vamos a ver, se eu vou a pedir unha aprobación de aquí, temos que dar o detalle de todo. Caramba, pero se usted lee os decretos, mire, hecho, por exemplo, o BNG vai nos ler sempre. Esos están ao tanto de todo, porque non esconde nada. Antes do pleno, eles sempre van e lo miran, me parece perfecto. Porque aí é onde lle refleja todo. Pero se lle podo levar todo, se xa o antes o mandei. Pero como anexo aos presupostos, usted pode presentar un listado... Eu explico yo ahora. Usted pediu unha explicación e eu estou... Vale. Pois eu, por a miña parte, non teño nada máis que decir. Se queréis, sometemos unha votación. De todas formas, que conste aí a señora secretaria... Espera, vamos a... Me dice que aí convocamos a comisión informativa especial de contas para o estudio e informe de orzamento. Entón, ahora mismo, que faemos? Nada, deixamos na mesa. Deixamos sobre a mesa, entón non sei para que falamos tanto. Claro, é que... Vamos a ver. Pero que vamos a ver, perdone, eu quero intervir. A señora secretaria e o señor alcalde. Vostedes convocan un pleno extraordinario para votar os orzamentos. Saben que han dado un paso en falso, é dicir, antes hai que convocar a comisión. Por que non convocan a comisión e falamos aí estos asuntos e agora tenemos o pleno aprobados? Pero ustedes obviaron algo que a lei o insiste. Entonces hemos perdido tempo. Como dice usted mismo, aquí medio da falando tal para nada, por cierto, que un gran cero. E o coste económico ao Concello, porque dependen que pagamos as dietas por vir aquí. De verdad. Ah, mire, hai un señor que ven desde Lugo e outro señor que neste momento non está. Hombre, eu non quero... Vale. Pues aí a Rosa é unha vida, entonces deixamos outra mesa. ¿Qué? Perdona, que hai un segundo punto. Vamos ao segundo punto, sí, non me acordaba. Os festivos locais para o ano 2021. Isto é para falar, nós temos o 5 de marzo, que é o de Carnaval, e logo temos o 18 de agosto, que substituimos polo día 16, que é o San Roque, porque cae xa. O 18 é lunes. Claro, O 17 de domingo, non? O 16 é festivo. Claro, aí nós propomos eso, pero é sábado. Pero pásase o día seguinte. Claro, o lunes. O que pasa é que... Pero vamos a ver, eso é para consensualo aquí. Non é que nos digamos, nos levamos a propósito.
Estuvemos na mesma situación, pasamos ao día 14, bueno, a idea que tiñamos de poñer o festivo 14, que así fin de semana, 14, 15, 16. Se por a nosa parte, creo que non temos objeción ninguna. Era unha proposta. Eu que penso que cuanto máis días teñas pechado, pois, oye, tamén afecta moito ao comercio e ao negocio, os 3 días ou 4, É que por eso afecta moitísimo, hai que ter en conta tamén que moita xente dirá, moi, mundo festivo, pero a xente non ven a mercar, eu pecho o comercio e teño pechado, non sei, Non, que me coller paña, que me coller outra cousa, Pero días seguidos son o mismo, o 14 co 18. O que pasa que Eso, penso ya algunhas ventaxas o pero estou 14. dicindo eu que tanto como 14 como 18 significa aumentar un día máis festivo, e a xente, pois, oye, vive de negocios e pechaselle. Habrá xente que diga que é encantado da vida, outros que digan que non, por eso, bueno, pues si ustedes o teñen impulsado a opinión pública, o mellor, non preguntaron, non? No, eso é para debatir aquí, para que non haxa... Pero que nos poñamos de acordo. Para mí non sería bo eso preguntar ustedes os negocios, Temos que ¿no? facer. Que lle parece, porque tamén contamos con os veciños para que lle parece Claro, a claro. festividade. Entonces vamos a elegir unos que somos aquí 11 personas. Pues a mellor preguntar aos veciños, que vos parece tal, os bares, os comercios? E a mellor tomamos unha decisión Pero, que... claro, xa o tiñamos o mellor máis ou menos haberlo preguntado. Por mí parece ben. Ustedes decidan. Non sei, claro. Nos propoñemos o 14, pero bueno, que iso Nos teremos que ter a plazo, maioría non? decide. No. Se non hai plazo, pois... 15 de setembro. Bueno, Eu temos creo tempo. que sí, que hasta a mediados. Non sei. Bueno, pois deixase sobre a mesa tamén. Comenta, se vos comentade con todos os veciños ou con quen sexa, e o día que nos digan, No, pero... preguntade. Nós tamén. Non sei se hai unha asociación de comerciantes. Aquí, non hai asociación. Oye, que data vos vería vos para a comisión? A ver, ustedes como consideren. Hombre, non vamos a poder hasta despois de pasar a festa, digo eu. Sí, claro. A deixar, pude pasar a festa de agosto. Digo eu. A semana antes. Sí, bueno, Como vexen, pero... poñentes o casi de... Pero sí. Propoñente xa, Sí. Ustedes verán, pero se os tratamentos son importantes, debían haberse aprobado xa fai 6 meses. Home, claro, Se o queren seguir horas, Claro, non queremos, aparte non temos Como datos, xa lle digo, como por exemplo os do Estado que non están feitos. É dicir, temos que valorar, non sei, se queréis ao mellor o día 12, 12 ou 13. 12... Teatro, Bueno, por mí, que poden, a mí parece ben que vos consideren vos. Sí, Pero bueno, que non se dilata moito, porque si é importante os orzamentos. a facemos a protesta. non sei, Pero claro, antes hai que convocar a había como comisión. outro cualquiera. Antes temos que convocar a comisión. En la comisión tenemos que levar a documentación que podamos discutir. Está tratando a comisión. E despois convocar o pleno. Estamos cando se vai convocar o pleno? En setembro. Pero non pode ser con... Setembro Para a semana siguiente. Pero si xa está. Xa prácticamente cando hai que elaborar os orzamentos do ano. pode ser no mesmo día, Vale. Pode ser a primeira hora a comisión e despois vai estar bien. Pero se tes a comisión e hai cousas que debater e non hai cousas que non están de acordo, bueno, basta. A mí como que... O 13. A mí parece ben. O 13 non sei como vos vais, O 13 de que? máis que nada, os que... Yo 14, porque entre as vacaciones ese día. Pero o 13 de que? De agosto. Pero o 13 de agosto, como vamos a ter día de feira de festas? Bueno, Pareceme que... pero estamos para decirvos unha fecha. Claro, a nos Bueno, sí. Se vai ver na... Eu o 13 pola tarde ou 14 todos os días. Bueno, Escoita, Bueno, deixámoslo para Non podo 13 pola tarde ou 14 todos os días. como 14 xa non faltas. O 14, vale, pero non sei se o mellor teremos... 14 xa hai algo de festa. Vale. Pero para xa mañá. Pero pola mañá podo 14. No, si non me poñen. Vamos a ver, pero mira, escuitaime só unha cousa, vamos a ver, para non levar o mismo tema, entonces, se ahora a cousa, faceime as propostas, non vamos a cometer o mesmo erro. Se queréis facerme algunha proposta que teñamos que meter nos presupostos, ou que teñamos que cambiar algo, e xa o facemos. Para non levar o mismo, para debatir a mesma cousa, pois xa temos debatida. Entón, se que tendes algunha proposta, decínola antes, e despois xa miramos darla. Nós os presupostos pues, non miramos tan a fondo porque como vimos que non reunía os requisitos legais, pois xa non... E algo que chamou a atención foi precisamente o que nombrou que máis que nada por a falta de información
non dudando do que, pues, non sabes a que chamanse a atención as cantidades, Bueno, pois eu eso o concepto que é, pero claro, falta información. Vale, pero eu eso dou, por exemplo, nas inversións, no que dixémoslo eso, eu dou un papel e dou a cada un, se queréis outra cosa, te digo. Hombre, eu non sei, a mí gustaría ver sobre, como ustedes teñen calculado unhas subvencións que van a dedicar e unhos ingresos, tanto de COPE ou como outros tipos de subvencións que van a dedicar a investimentos, hombre, pues non estaría mal que ustedes tuveran unha relación dicindo, pues mira, eu quero invertir nesto, e se non podemos facer alguna aportación, alguna chega, pues a mellor ustedes aceptaban, non sei. Vale, aunque no cooperou, por exemplo, ahora mismo non podemos fazer nada porque non temos plazo. Non teñen, perdón? Plazos. É dicir, hai que licitar e empezar coas obras. Porque as obras ten que rematar o 11 de novembro. Entonces, eso todo está, xa temos os proxectos e ten as súas cousas. Claro. Nese sentido, que hai outras ao millón que se Claro, pero poden... señor alcalde, usted está dicindo que é un feito consumado que nos poñen encima da mesa. Pero vamos a ver, Claro, pero eu tamén xa lle dixen antes que ten que ler os decretos. Se usted non mira os decretos, Pero sabía. non son os decretos, señor alcalde. Pero que non me queira decir, non me queira ahora tamén quedar por arriba. No, por favor, pero estou dicindo de Que que... usted non se preocupou en mirar os Pero decretos. estou dicindo de que cualquier os orzamentos sempre se presentan con unha relación de investimentos, acompañando, adjuntando os investimentos. En todos os sitios son así. Que non o fai, ten potestad para o facer, evidentemente, pero non está ben. É que se nos metemos totalmente eso, pues igual se nos van a 3 millóns e pico de euros os presupostos. A mí igual temos que cambiar, pues non o sei. Tener hasta interventor non que va, hasta ter interventor outra cousa. Non. A partir de 3 millóns de euros. Pero yo no estoy diciendo eso. Estoy diciendo que hay capítulos que se pueden modificar. Mira, só unha aclaración, Fernando. As modificacións de crédito fainse sobre o presuposto prorrogado, porque a lei o permite. Claro, se nos pasamos de 3 millóns de euros no orzamento, sí que despois hai outros requisitos. Ahora estamos no simplificado. Pero lo que hay que facer a modificación de créditos temos que aprobarlas. No, claro que non. Eso que digo que non. No, pero cando se solicitan subvencións, moitas se as conceden e outras non. Cando ven a resolución de concesión, se fai un expediente de modificación de crédito por generación de créditos. E iso xa subvenciona a obra o proxecto que teñen aprobado, claro, pero non vai no orzamento en sí, entendes? Vais con modificacións de crédito. Bueno, deixámoslo cerrar. Vos, se queréis fazer máis roter, eu que quedo entonces en mandarvos todo o que teño das obras, ou todo o que vos estuve explicando, un papel para eso. Despois ponemos fechas. Xa ouvimos os decretos, esas obras. Non, xa sei, por eso dixen antes. Eu quero pido que nos orzamentos nos acompañe unha relación dos investimentos que van a facer reais, de subvencións e con fondos propios. Nada máis. Vale, pues eso vale. Que non é tan complicado. No, pero eso xa me comprometo a... Entonces, o día que teñamos a comisión podemos decir, bueno, pues mira, isto agora parece ben, pero tamén parece ben a nos facer esta, podemos consensuarlo, aunque despois teña vostede a última palabra, eu non aquí. No, mira. Se sabemos a potestad que tengo. Vale, falamos na comisión, perfecto, falamos na comisión. O que pasa é que, se usted imagínase que se son por subvencións, as subvencións están pedidas, hai proxectos, hai cousas. Pois eso que se Pero que eu non podo cambiar a mesma obra desas por outra. Bueno, pero vaya, pero sí que pode haber outros investimentos que pode usted dedicar. O que sí podemos, e ao mellor no futuro, pues, oye, dar ideas e facer outras obras. Un futuro cercano. Bueno, non sei se me expliquei ben. Pois, oye, a nos gustaría nos facer isto ou isto ou isto. Vale, pois deixámoslo contemplado. E cando viña unha cousa, pois, con consenso, arreglaremos. Pero que ao final, señor alcalde, é o que falta, o que moito falta hasta agora, entonces nada máis. Non vamos a discutir. Vamos a discutir. Vale, pois entón deixamos outro día. Se queréis decir vos a fecha como é mellor para non andar con... Poñamos nós. Despois das festas será mellor, penso. Vale, pois despois das festas. Vale, pois despois das festas. Penso eu, Vale. Nada. Perfecto, bueno. Bueno. Xa está, cerramos a sesión, porque quedou todo sobre a mesa, o sea que vamos a... A da festa tampouco quedou, non? Espérase. Deixámoslo tamén antes neso. Quedamos en que se falaba coa xente, cada un trae unha fecha e listo.